un par de lecturas que quería compartir convosco e que pertencen ao meu libro de remate, o meu primeiro libro, e que para este tipo de lecturas disgregadas pois me dá moito xogo porque son textos que teñen certo grau de independencia que creo que se poden entender por si mesmos sin necesidade de ler a obra completa. O primeiro deles titúlase Like a Rolling Stone. Baldomero Cortizo Conchouso naceu no concello ourensán de Avión en 1906. Aínda que sempre presumiu de ser sobriño de Alfonso Graña, de segundo apelido Cortizo, o que lle dá certos visos de verosimilitude á historia, e alcumado o Rei dos Xíbaros, lendario personaxe orixinario tamén deste municipio, situado nas terras altas do Ribeiro, pouco se pode constatar sobre a autenticidade desta información, pois a xenealoxía dun e do outro son dificilmente rastrexables. Aos 14 anos, Baldomero xa vive en Buenos Aires, onde empeza a traballar de recadeiro no Hotel Ambassador, na avenida do presidente Roque Sáenz Peña. A súa impoñente presenza física, máis dun 1,80 m, lanzal, pelo louro e moderadamente longo, ollos azuis, fai que o propietario do Café Basile, unha das salas de tangos máis afamadas da cidade, que acode ao hotel a un encontro de negocios lle proporcione a formación para ser parte do cadro de bailaríns do seu local. Con 17 anos acabados de facer, Baldomero deixa o seu traballo no hotel e tras 2 meses de clases intensivas, actúa por primeira vez no Basile baixo as alias de Waldo Cortés e algunhas outras, sempre de formacións cosmopolitas do seu nome orixinal. O éxito é inmediato, e axiña aquel gallego de porte señorial se converte na estrela da sala e na parella de baile máis demandada polas señoritas de alta sociedade que conforman a súa selecta clientela. Naquela época atribúenselle varios amoríos con damas da aristocracia bonaerense, pero finalmente acaba comprometéndose con Irina Yusupova, filla duns autoproclamados príncipes rusos fuxidos do seu país tras a Revolución de Outubro de 1917. Os pais de Irina rexeitan o matrimonio. Ademais de pola orixe humilde do pretendente, Baldomero ten entón só 18 anos e a rapaza 16. Parece ser que a idea de escapar foi da propia Irina, quen se presentou un día na Sala Basile para dicirlle a Baldomero que tiña 2 pasaxes para un transatlántico que saía ao día seguinte cara ao porto francés de Le Havre. Baldomero, namorado da moza, foi buscar as súas escasas pertenzas á pensión en que vivía e colleu o barco de regreso a Europa. Chegados ao destino, Irina pretende contactar cos seus familiares instalados en París, pero as pescudas resultan infrutuosas e a parella sobrevive grazas aos escasos aforros, ao exiguo soldo de camareiro de Baldomero e ás clases particulares de piano que Irina imparte a nenos e nenas da alta clase parisiense. Para cando casan en 1927, Baldomero xa é oficialmente Valdemar Courtois. Os fillos non tardan en chegar, un neno e unha nena aos que poñen de nome Antoine e Irina. Antes do remate da década, Baldomero xa ten o seu propio negocio, un café o que chama Avión, que todos relacionan co aparello voador, malia ser unha homenaxe á súa terra natal. As cousas transcorren con normalidade ata que en 1937 Baldomero ten coñecemento de que se está organizando unha brigada internacional para loitar na Guerra Civil Española do lado dos republicanos. Aínda que sempre afastado de cuestións políticas, ve no alistamento a posibilidade de fuxir do tedio e da rutina. Con 30 anos, xa feitos, deixa o negocio e a familia e acaba loitando na pírrica vitoria republicana de Belchite, tras a que só chegarán derrotas ata a rendición final de 1939. Para salvar a vida, Baldomero camúflase en Barcelona nun escuadrón de militares rusos que regresan á súa terra e recala finalmente, tras unha interminable singradura arredor de Europa, no porto lituano de Klaipeda, onde se instala. Parece ser que nun primeiro momento busca o modo de regresar a París, pero o estalido da Guerra Mundial faille imposible abandonar a URSS. O seu aspecto eslavo e o seu dominio do ruso, aínda que escaso, axúdano a abrir as primeiras portas. Baldomero é agora Valdemar Ascurtinaitis, propietario dunha cafetería a carón do peirao de transatlánticos de Klaipeda. O local chámase Nieva, nome da parroquia de Avión onde naceu, outra chiscadela máis ás súas orixes.
Todo o periplo de Baldomero Cortizo ata este momento é posible coñecelo grazas ás cartas que cada vez máis distanciadamente vai enviándolle ao seu irmán Serafín, falecido en 1987, quen nunca marchou de avión e cuxos fillos, netos e bisnetos gardaron sempre as cartas do tío Baldomero. Nos anos 50 pérdeselle a vista e non volve a escribir, pero todo fai supoñer que abandona Lituania, a cafetería Nieva pecha en 1952, para instalarse noutras rexións da inmensa Unión Soviética. Aí remata, durante máis de 60 anos, a historia de Baldomero, ata que hai uns meses aparecía nas páxinas do xornal australiano Brisbane City News a necrolóxica dun tal Walter Curtis, falecido á desmesurada idade de 107 anos. Agás a coincidencia nas datas e a similitude dos nomes, nada facía supoñer que se tratase do mesmo home coñecido sucesivamente como Baldomero Cortizo, Baldo Cortés, Valdemar Courtois e Valdemar as Curtinaitis. Pero a necrolóxica do xornal ia acompañada do seguinte comentario. O personal do restaurante Belecón quere mandarlle á familia do seu fundador, en especial aos seus fillos Antoine e Irina, o seu máis sentido pésame nestes momentos de dor. Por se fixese falta máis, Belecón é o lugar da parroquia de Nieva, concello de Avión, onde Baldomero Cortizo nacera 107 anos antes. E outro capituliño deste mesmo libro de remate é o titulado Running Free. Parece que isto de correr está de moda. A primeira e a última hora, os parques de vilas e cidades están ateigados de homes e mulleres, cada vez máis, facendo footing, jogging, running, power walking, ou sexa, o que toda a vida se chamou correr. E a cada carreira popular que se organiza desbórdanse as previsións e os inscritos superan con moito os da edición anterior. Os que non están familiarizados con esta afección poden pensar que cada cita se compón dunha única proba en que participan os deportistas todos, pero poucas veces é así. Nalgúnas destas carreiras hai ata unha dúcia de competicións distintas, pitufos ou chupetes, así chaman aos meniños que apenas se manteñen en pé, prebenxamíns, benxamíns, alevíns, infantís, cadetes, xuvenís, promesas, seniors, veteranos, mesmo pais cos seus bebés en carriños ou donos atados con cintos aos seus cans. O caso é que todo o mundo poida participar, e non é inusual o evento en que ao tempo que se organiza unha carreira cabe tamén a posibilidade de inscribirse nunha andaina paralela, se non nos vemos preparados para completar a proba principal. Moitas das carreiras do calendario atlético teñen arredor dos 10 km, pero tamén as hai de 21, 42 e ata 100 km de percorrido, ás veces incluso por zonas de montaña. O fenómeno medra en progresión xeométrica e non entende de sexo, malia haber máis homes ca mulleres, idades, malia haber máis xente xa madureira ca nomos ou vellos, nin de capas sociais, malia haber moitas máis persoas das clases populares, pero isto só por unha simple cuestión estatística. Se houbese que dibuixar o perfil do corredor medio, sería este un home ao redor dos 40 anos que logo de moito tempo, sen practicar deporte ningún, decidiu nesta altura que correr podía ser unha actividade beneficiosa para unha saúde que xa empeza a lanzar os primeiros avisos de que un non vai ser novo para sempre. Desde a miña perspectiva de non practicante, quixen saber por que triunfa isto das carreiras e establecín a miña propia teoría, coa que seguro que moitos non estarán de acordo, nin sequera, ou especialmente os propios corredores. Tras desbotar os tópicos, sensación de liberdade, escaso custo económico, axuda para adelgazar e estar en forma, segregación de endorfinas que favorecen o benestar, decidín continuar a busca, porque todas estas condicións tamén as cumpren outros deportes, e os seus seareiros non aumentan ao mesmo ritmo. Tampouco a vertente competitiva explica o fenómeno, nesta miña teoría. Non hai máis que ver unha carreira popular na que o gañador chega á meta a un ritmo de 3 minutos por quilómetro mentre os da parte final duplican ou triplican os tempos dos primeiros. E moitas veces as caras de satisfacción e de traballo ben feito están máis nese furgón de cola que no podio. Imagina un equipo de fútbol celebrando que, aínda que perdeu 15-0, xogou mellor do que esperaba, viría a ser máis ou menos o mesmo. Para min a explicación vai máis pola parte xenética, a da herdanza recibida desde os nosos devanceiros máis remotos, para os que correr era unha garantía de supervivencia en múltiples sentidos, para salvar as longas distancias propias da vida nómade, para fuxir dun perigo, o lume, a auga, unha besta,
para atrapar a peza de caza que asegurase o sustento do individuo, da familia ou do grupo. Xa non se corre por iso, por suposto, pero os resortes cerebrais que se activan son os mesmos. Con isto de irmos á Lúa, desentrañar os misterios da evolución ou resolver calquera dúbida de xeito inmediato consultando unha pantalla táctil, ás veces esquecemos que aínda seguimos sendo animais e que o noso cerebro reptiliano conservou ese instinto, como a tantos outros, a través dos milenios. Correr é o deporte en estado puro, cada quen perseguindo o seu obxectivo persoal sen máis elemento imprescindible ca unhas zapatillas, minimal, voadoras, spikes, mixtas, que non son máis que os tenis de toda a vida. Curiosa evolución léxico-fonética desde os trainers anglosaxóns. Como a morte, correr iguálanos a todos. A partir de aí, todo vai en función do nivel de desenfreo de cada un. Traxes aerodinámicos, sport glasses, cronómetros con GPS, medidores de frecuencia cardíaca, brazaletes para os smartphones. Por certo, se algún día te introduces neste ambiente e alguén che pregunta se pronas ou supinas, non están intentando mocear, só tratan de saber de que modo pisas durante a carreira. Os corredores xa non son unha tribu urbana como outra calquera. Agora que cada vez máis esas tribus están menos asociadas á música e máis a outro tipo de hábitos sociais. E non o teñen doado, deben buscar tempo para adestrarse, mollarse cando chove, está claro que optar por esta afección en Murcia non ten tanto mérito como en Galicia, ou botar meses parados por mor de extrañas lesións que nunca terían se non corresen, como a tendinose, a fascite plantar ou a periostite tibial. E cando as lesións os teñen en dique seco, aceleran a recuperación para volver ás carreiras canto antes. Por que tanta paixón? Tal vez como homenaxe inconsciente a aquel primeiro homínido que decidiu erguerse sobre as patas traseiras e poñerse a corricar polos desfiladeiros de Olduvai, como sacrificio e ofrenda ao que un día fomos.